estás na horta, eu estou aquí elixindo hábitos para a Semana Santa, porque aquí en Viveiro están xa cos preparativos para unha Semana Santa espectacular, unhas das máis antigas de Galicia, ten 700 anos. Está formada por Mari Carmen, 39 pasos, 8 irmandades e cantos confrades. Pois mira, cofrades son, decimos 3.500, pero iso é un número falso, porque cada cofrade non é solo dunha cofradía, sino que ao mellor pertenece a 3 ou 4, co cual podíamos multiplicar eses 3.500 por 3 ou por 4. Mira, vexo aquí as compañeiras que están traballando arreo. Canto tempo levades cos preparativos? Pois mira, concretamente eu faloche da miña cofradía, leva un mes e medio, 3 mulleres planchando, porque non son... A ver, nós precisamos 750 traxes na nosa cofradía, na nosa hermandad, pero cada traxe compónse dunha túnica, unha capa, un capirote, unhas calzas, é dicir... Moitas pezas. Moitas pezas. E mira, Mari Carmen, eu hoxe poderei probarme un deses hábitos. Podemos probarche un, sí. Pois nun anaco volvemos, eu probo un deses hábitos e falamos de todos os preparativos que están levando aquí a cabo en Viveiro para esta espectacular Semana Santa. Nun anaco aquí no Quen anda aí. Pois os que sí que teñen plan son as confrarías, porque están xa estes días cos últimos preparativos desas procesións. E un dos lugares onde máis se vive esta festa con máis paixón é, sen dúbida, en Viveiro, onde a Semana Santa foi declarada de interese turístico internacional. Alba Moledo, que andas por aí, compañeira, hai que pôr a punto as imaxes, os hábitos, absolutamente todo. Sí, iso que están facendo aquí en Viveiro, poñindo todo a punto, as imaxes e os hábitos. E mentres, eu estou probándome un deles para esta Semana Santa, Mari Carmen. A ver, quédame ben un mal? Quedache ben, de momento. De momento, ainda che falta moito complemento. Vale, imos cos complementos, Dolo e Laura. A ver, como continuamos? Que me vas colocar? A ver, ti vai explicando, Mari Carmen. O fajín, que vai en terciopelo verde. Este é da procesión da Esperanza, por iso vai en verde e en blanco, que ten lugar o sábado de Gloria. Encima do que é a túnica blanca vai a capa. A capa preciosa, verde, hermosísima. De terciopelo. Que máis me falta? Pois faltache o capirote, co que leva encima, e faltanche as calzas, que non chas vamos poñer porque non vas procesionar, pero senón levan calzas blancas para que non veñan con pantalóns de colores diferentes. Mira, eu nunca estive na Semana Santa de Viveiro. Se este ano, claro, se este ano veño por primeira vez, a que paso me recomendas vir? A todos. O que tú queiras. O que tú queiras, porque calquera deles é digno e merecedor de que se desfile e procesione con el. Hai unhas procesións, digamos, máis lúdicas e hai outras máis recollidas, pero non deixan de ter gran fermosura porque son moi antigas. E que ten de especial esta... Seguimos? Que me vas colocar? O capirote. A ver. A ver. Se te adapta bien. Vale, aí. E agora? Ahora hai que abrochar por aquí. Como aprieta isto, Sí, te aprieta. Apriétame a neurona, sí, a única que me queda. Pero non pasa nada. Vale, a ver. E agora baixamos. Claro, e agora habría que adaptar. Hai que adaptar os ollos, non? Sí. Seguramente mira. habría que meter aquí un pouquiño. Bueno, pero máis ou menos, non? Para facer unha idea. Sí. Mari Carmen, que ten de especial esta Semana Santa? A ver. Esta Semana Santa, como todas, en Viveiro celebramos unha Semana Santa esplendorosa con moitos caracteres, cultural, turístico, tradicional, pero máis importante é o relixioso e espiritual, porque temos unha Semana Santa sentida. Laura, unha dúbida que teño eu. Aquí a xente ve ben con estes buracos, sí? Sí, porque mira, ahora mismo, claro, ti non ves, pero si lle botamos aquí... E é máis complicado do que eu pensaba, Claro, mira, aquí tes... E te adaptaríamos por aquí, e entonces ahora irías. Vale. Ti cantos anos levas aquí preparando todo para a Semana Santa? A ver, eu empecé xa desde pequeniña e preparando, eu estou na cofradía do prendemento, pois sobre 10 aniños máis ou menos.
Mari Carmen, ven para aquí, a ti xa non te pregunto cantos anos levas porque toda a vida. Para despedir este directo, eu así guapísima, por favor, as dúas xuntas animadas entre a vir ata aquí a Viveiro, non a Semana Santa. Por suposto, que eu digo sempre que o que ven a Viveiro por primeira vez non vai quedar defraudado. E o que xa a conoce repite porque merece a pena repetila. Pois todo o mundo a Viveiro, que sí? Sí. Todo o mundo a disfrutar da Semana Santa de Viveiro, por favor. Un éxito.